Hola, moi boas tardes. Boas tardes a todos. Temos aquí xa preto de 50 persoas conectadas e agardamos unhas cantas dúcias máis. Nada, benvidos a este acto con meu admirado Jorge Mira. Eu son Martín López Nores, moi brevemente, profesor do Departamento de Enxeñería Telemática da Universidade de Vigo. Nada, teño o placer, como dicía, de presentar a Jorge, a quen a vos seguro moitos xa coñeceredes. A parte da súa faceta televisiva, que realmente ven a ser o ámbito no que nos coñecemos e logo pois, seguimos desenvolvendo esa relación, ele é catedrático de electromagnetismo, como saberedes tamén, do Departamento de Física Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. Ben, da súa trayectoria, eu destaco como feito diferencial que abrangue as 5 grandes áreas nas que se divide a actividade universitaria, pois ten obra con investigadores das áreas de ciencias, enxeñería, ciencias da saúde, ciencias sociais e humanidades. É dicir, un percorrido pola ANECA bárbaro. Mirando o seu currículum atopamos, pois iso, non só traballos de física, senón tamén de matemáticas, enxeñería, química, xeografía, historia, sociolingüística, pedagogía, optometría, ciencias da actividade física e do deporte, algo seguro que deixo no tinteiro, Jorge. Por poñer exemplos desta variedade, pois dirixiulle a tese doutoral a unha odontóloga en colaboración co xefe do Servicio de Reumatoloxía do Hospital de Santiago e ten traballos en colaboración co Premio Nobel de Química do 2019, John Goodenough, fantástico apelido, bastante bo, que o ano que ven pois cumprirá 100 anos, Deus mediante. Nos últimos meses, Jorge está a dirixir o proxecto de cálculo da expansión do coronavirus financiado polo Goberno de España en Galicia. Foi tamén un dos expertos consultados pola Xunta na primeira vaga da pandemia. Estes días, pois vimos nos medios que dirixiu a creación do sistema informático usado pola Consellería de Educación para calcular o tempo mínimo de ventilación das aulas de toda Galicia, en base a simulacións de vento de Meteo Galicia. Un traballo moi sesudo ao que seguro que lle sacaremos bo proveito. É tamén un dos divulgadores científicos máis coñecidos de Galicia, e un pouco a faceta da que máis falaremos hoxe, a través tamén de múltiples canles, mesmo accións novamente con premios Nobel, que non se cansa de mencionar nos seus programas, e tamén un dos divulgadores de máis traxectoria, xa que empezou a aparecer nos medios de comunicación para estes fins a finais dos anos 90, cando era realmente un rara avis, ou se por sorte son moitos os que dan continuidade a ese tipo de actividades e moitos máis que fan falta. Ben, esta circunstancia foi simbolizada hai uns meses, cando foi recoñecido co Premio de Divulgación da Real Academia Galega de Ciencias e a Xunta de Galicia na súa primeira edición. Bueno, por este traballo extenso ten recibido pois como 30 premios e recoñecementos, entre os que rescato pois o de finalista do Premio Investigador Nobel da Real Sociedade Española de Física, o Premio da Real Academia Galega de Ciencias, do Colexio Oficial de Físicos de España e o Premio da Crítica Galicia Modalidade de Investigación. Ben, a marxe disto, pois tamén ten un perfil xestor notable, como non lle ia dar a xestión. Dirixiu o Departamento de Física Aplicada, o máis grande da USC, foi asesor do Ministerio de Educación e Ciencia para a creación do Laboratorio Internacional de Nanotecnoloxía de Braga e tamén foi membro do Comité de Expertos do Goberno de España para a reforma da hora oficial, un tema do que tamén podemos falar horas e horas con Jorge, máis que estudiado. É académico correspondente da Real Academia Galega da Lingua, membro do Consello da Cultura Galega, director da colección de divulgación científica da editorial da USC e mesmo se encargou da traducción ao galego de obras de Albert Einstein e Stephen Hawking, que, se non lembro mal, nalgúnha ocasión pois xa te tratou como amigo, con toda a confianza do mundo. Señal. Pois, para completar este perfil de auténtico polímata renacentista e facer bo aquilo de mens sana incorpore sano, teño que destacar que tamén no eido deportivo foi campeón galego de natación, campeón galego de baile de salón e obtivo títulos en competicións de taekwondo, esgrima e carreiras pedestres. Competiu tamén case 2 décadas na Liga Galega de Xadrez, 8 tempadas, se non recordo mal de telo falado, en primeira división. Corríxeme se me equivoco. Ben, hoxe, como sabedes, Jorge ven a falarnos do seu libro A que altura está o ceo, que conta con 3 edicións en galego e unha en castelán, e que amosa
pois esa faceta de divulgación accesible e entretida que, ao meu modo de ver, pois convérteno nun dignísimo herdeiro do legado de Carl Sagan e outros grandes da divulgación. Este tipo de obras non son só recomendables, senón que considero tamén moi necesarias nestes tempos de desinformación e mesmo de aparente aversión ao coñecemento, nos que mesmo despois dunha nevada, pois prende a correr como lume polas redes sociais unha suposta demostración de que o que caía non era neve, senón plástico branco. Ben. A ciencia ten que chegar á xente, ten que imbuíla de espírito crítico e axudarlle a entender a particular beleza da realidade, que non é pouco e que pode deixarnos abrallados en centos de ocasións. Escoitemos, pois, a alguén que sabe o seu de como facelo, e sen máis deixos con Jorge Mira. Queda para o turno de preguntas, ou quedan as dúas primeiras que lle faría, que son: Jorge, como fas e de onde sacas o tempo? Moitas grazas. Benvidos todos. Grazas, Martín. Bueno, teño que dicir que me fai moita ilusión que me presente Martín López Nores, porque é unha das persoas que máis admiro intelectualmente. Pensen que estamos a falar de que Martín foi o premio extraordinario de fin de carreira español de Teleco, é dicir, foi o alumno que da súa promoción sacou a maior nota cando se licenciou, cando se graduou en toda España. É alguén que ten un talento tremendo, como tamén amosou en moitos programas de televisión. Eu coñezo do Cifras e Letras, onde foi pois un dos grandes campións históricos daquel programa, gañador do programa 1000, e, bueno, pois no programa Como un Allo, que se quedou cortado pola pandemia, pois ia a camiños a tamén de batir récords, e mesmo en outras canles de televisión, porque lembremos que naquele famoso programa de Antena 3 de talento intelectual, pois Martín casi chegou a final e non gañou a final de todo por un pouco, non? Entón, é alguén que ademais ten unha trayectoria investigadora inmensa, acaban de darlle un proxecto europeo enorme, é un prestixio enorme para a Universidade de Vigo contar nas súas filas con xente como Martín, non? Tamén é unha sorte, pois, para Galicia que existan medios como Faro de Vigo que teñen instituído este Club Faro, non? E quero acordarme, pois, como non, de Isabel Rodríguez, que é a súa coordinadora, e de Sonia García, que é a persoa que está agora mesmo mantendo toda esta estrutura. Grazas, Isabel, grazas, Sonia, porque sen vos estas cousas son moi complicadas. Este encontro estaba pensado para ser presencial, e, bueno, por mor da pandemia, tal como van escalando as cousas, pois hubo que cambialo, e fixeron de maravilla. Entón, moitísimas grazas. Tamén, como non, pois a Deputación de Pontevedra, que xunto co Faro de Vigo está a organizar este tipo de plataformas que para min son un auténtico privilexio. Bueno, feitas estes agradecementos, vou a poñer unha presentación, porque imos intentar dar resposta a unha pregunta fundamental, que é a que se fixo o ser humano prácticamente dende que ten conciencia, non? A que altura está o ceo? É unha pregunta que pode parecer moi poética, pero no fondo, bueno, é unha pregunta que dá nome, como dicía Martín, ao meu último libro, que tivo pois, un percorrido bastante bonito en galego, con 3 edicións, e agora está saindo a edición en castelán. En el fago ese percorrido, un percorrido histórico que máis ou menos vou acoutar aquí, para todos vostedes, dende que se empezou a pensar nisto ata a actualidade. Non entrarei en moitos detalles, porque os detalles están no libro, tampouco é cuestión de nunha conferencia vía web pois entrar en moitas cousas prolisas, sino que darei unha pátina de como foi todo isto. E decía que esta idea está detrás de algo que simboliza moi ben este debuxo, non? A pregunta sobre a altura que está o ceo é unha pregunta que, en certo modo, pretende saber onde está o límite do coñecido, non? Cal é a nosa orixe? Este señor chega aquí, estaría pois, nun Finisterre, nunha Fisterra. De feito, pénsase que o camiño de Santiago é unha reciclaxe pois dese camiño pagán que había para ir ver onde morre o sol, non? E un podría meter a cabeza para fora e ver os mecanismos que Deus ten para gobernar o mundo e todo o que existe. Pois esa pregunta fundamental é a que encerra esa ansia do ser humano por comprenderse máis alá do que pode tocar. Os primeiros que empezaron a abundar moito nisto foron os gregos. Nós normalmente, cando estamos na nosa vida diaria, pensamos que estamos nunha terra máis ou menos plana. Esa é a primeira intuición que toda persona tivo. Pero os gregos que vivían na ribeira
sabían que cando un barco marchaba e desaparecía polo horizonte, pois o primeiro que desaparecía era a parte de abaixo. Eles enseguida deduciron que o que ocorre é o que temos no debuxo de abaixo. Se un está na parte de abaixo da praia, ve desaparecer o barco antes, se pon máis arriba, o barco desaparece máis tarde. Isto apuntaba a que a Terra é redonda. E unha vez que tiveron claro iso, os gregos foron quen de poder medir o tamaño da Terra. Non vou explicar os detalles, pero simplemente fixo un señor chamado Eratóstenes, no 240 a.C., que vendo simplemente como era a sombra que facía o Sol coa columna central de Alexandría no día do solsticio de verán, e sabendo que esa mesma sombra era nula máis abaixo en Siena, polo Nilo arriba, pois con iso obtivo un valor do tamaño da Terra moi preciso. E isto que nos podría parecer mentira, non? Que unha persoa simplemente observando sombras e cunha agudeza racional extraordinaria poida sacar o tamaño da Terra, pero fixo. Non só se quedaron aí os gregos, senón que unha vez que souberon que a Terra tiña ese tamaño, comparando a sombra que fai a Terra sobre a Lúa cando estamos nunha eclipse de Lúa, non? Cando estamos nunha eclipse de Lúa, a Terra ponse entre o Sol e a Lúa, e, polo tanto, nós que estamos aquí non podemos ver a forma da Terra, pero podemos ver a proxección que a Terra fai na Lúa, non? É como se estamos diante dunha parede branca e hai un piollo na nosa cabeza, o piollo non sabe como somos, pero se alguén nos alumea polo outro lado, o piollo poderá ver a nosa sombra proxectada na parede. Pois isto é o mesmo. E cunhas consideracións tamén moi talentosas, non? De como se achicaba ou se expandía esa sombra, deron feito e deron obtido cal era o tamaño da Terra comparado co tamaño da Lúa. E obtiveron, de feito, que a Terra é 3 veces e media máis grande que a Lúa, que é o correcto. E isto fíxose tamén no século II, século III a.C., que é asombroso. Ese obxecto que está aí arriba, esa bola branca, pois parece mentira que se poida calcular o seu tamaño. Pois estes señores fixéronno. E unha vez que obtiveron o tamaño da Lúa, cunha regra de 3, que tampouco vou detallar, no libro tamén se conta, puideron sacar cal era a distancia que nos separaba da Lúa. E aquí, unha vez máis, o valor que obtiveron era bastante clavado. E insisto, isto estamos a falar de hai 2.200, 2.300 anos sin ningún tipo de ferramenta máis que unha cabeza tranquila e moi intelixente, observar as sombras e facer proporcións con cousas que vían no firmamento comparado cunha moeda. Realmente asombroso. A este ritmo, se a ciencia seguise a este ritmo dos gregos, estaríamos agora pois nun nivel moito máis alto, pero o caso é que aí, máis ou menos na época grega, parouse, non? A mesma persoa que mediu a distancia á Lúa atreveuse coa distancia ao Sol. O que pasa é que o Sol é moito máis complicado de medir porque está moito máis lonxe, había que medir uns ángulos que separan a visión que temos da Lúa da que temos do Sol. Digamos que cando estamos en cuarto crecente ou un cuarto minguante, o ángulo que forma o Sol coa Lúa e coa Terra de 90 graus, entón el mediu o ángulo que lle faltaba, pero este ángulo é moi parecido ao 90, co cal un pouco de erro que haxa, pois xa era un error catastrófico, non? El saiulle que o Sol estaba 20 veces máis lonxe que a Lúa e que, polo tanto, o Sol era 20 veces máis grande que a Lúa. En realidade está 400 veces máis lonxe que a Lúa. Pero para un grego, 20 veces máis lonxe que a Lúa era como dicir que o Sol estaba a 8 millóns de kilómetros. E 8 millóns de kilómetros para un grego era unha animalada, non? Para nós, hoxendía, 1000 kilómetros non son moito, porque un cando vai de fin de curso, pois, non sei, a Benidorm, pois pode mocear unha viguesa con un tipo de Girona, eses 1000 kilómetros pois non son nada, podense facer mozos, pero na época grega 1000 kilómetros era un infinito casi. Bueno, non falemos de 8 millóns, así que é lógico que eles tenderan a poñer un valor do tamaño do Sol, a distancia do Sol máis pequena. Pero en calquera caso foi un grande adianto o dos gregos que, desgraciadamente, non tivo continuidade ata que chegou o Renacemento, a etapa posterior ao Renacemento. Falamos xa do século XVII. É dicir, a humanidade, nesta cousa que nós estamos falando,
que é unha das cuestións esenciais da ciencia, estivo como sumida nun burato negro durante casi 2000 anos. Eu aquí, cando falo disto, sempre saliento que a diferenza que se marcou entre a etapa grega e os 20 séculos que viñeron despois foi na organización política. Nestes días nos que a veces a acción política se denosta tanto, pois temos que lembrar que o talento necesita dunha organización para medrar. Na Idade Media, nestes anos escuros, había xente con talento seguro, porque xente con talento e xente con superdotación intelectual houbo a sempre. Pero esa xente estaba nun contexto social, político, que non favorecía que esa idea medrase. É como plantar unha semente en riba de cemento. O talento, a ciencia, os grandes pensadores, as grandes investigadoras, necesitan dun contexto social e político que permita que o seu traballo vai adiante. Se iso non existe, aínda que exista materia gris, aínda que exista talento, ese talento non progresa. E o exemplo é este. Na época da Grecia clásica tiñan unha democracia moi avanzada, un sistema social ben armonizado para a súa época, e aí as ideas florecían. Había filósofos, discutíase. A etapa romana herdou un pouco eso, pero non tanto, e a partir de aí, como xa o clima social, político, económico non favorecía isto, acabouse. Tivo que chegar ao Renacemento para que volvese a florecer. Entón, lembremos este tipo de circunstancias históricas cando pensemos, ao mellor, tendamos a tentación de pensar que a política non vale para nada. Vale? Isto é moi importante, telo claro. Como dicía, isto non se retomou, a nosa aventura non se retomou ata case o século XVII, grazas a este señor que aparece na figura que se chama Kepler. Kepler, cun sufrimento enorme, cun traballo enorme, acabou sacando certas leis fundamentais que rexen o movimento dos planetas, porque lembremos que nós queremos saber a que altura está o ceo. Eso equivale a saber a que altura están os obxectos que están no ceo. Ata agora, o que sabíamos era a altura que estaba a Lúa e a altura que estaba o Sol, pero nada máis. Non sabíamos onde estaban os planetas, nin as estrelas. Entón Kepler, co seu traballo, acabou dando unhas pautas que permitiron decir que planeta estaba máis cerca e que planeta estaba máis longe. É dicir, Kepler soubo que Marte está máis cerca que Xúpiter, que Saturno está máis longe que Xúpiter, vale? É dicir, ordenou por alturas e dixo: miñas donas, meus señores, no ceo non hai só unha capa, vale? O firmamento non é un falso teito esférico no que está todo pintado, non. A Lúa está nunha altura, o Sol está noutra altura, e esas alturas afectan aos demais planetas. E, ademais, a orde é o máis cercano é Mercurio, despois está Venus, despois está a Terra, despois está Marte, e así todo para diante. Nesa época tamén se producira unha nova reinterpretación do que era o sistema solar, quedou claro que o Sol estaba no centro. Aristarco de Samos, que antes amosei, ese grego que calculou o tamaño do Sol, o tamaño da Lúa e a altura que están a Lúa e o Sol, foi o primeiro que xa dixo que o Sol estaba no centro, porque el viu que o Sol lle saía máis grande que a Lúa que a Terra, viu que o Sol era tan brillante que dixo: non me encaixa a min que unha cousa que é tan grande e tan brillante sea un arrabaldo da Terra, máis ben será que a Terra é un arrabaldo do Sol, como así era, vale? Entón, con Kepler, digamos que no século XVII establecemos as alturas dos planetas. E tivo que chegar un pouco máis adiante, xa case no fío do século XVIII, este señor que está aquí na figura, que se chama Cassini, que por fin encontrou a distancia que estaba a Marte. Fixo algo chamado a paralaxe, se queren facer a prova, poñan un dedo así dentro dun ollo, vale, pechen outro ollo, e cambien de ollo e verán como o dedo se move de sitio. Vale? Ese efecto visual cambia a posición do dedo aparente con respecto ao fondo, non? Pechando un ollo e abrindo outro ollo. Eso chamase paralaxe. E con isto da paralaxe, Cassini sacou xa unha distancia moi aproximada aos planetas e, polo tanto, Cassini pechou ese intento que fixera o gran grego Aristarco 2000 anos antes de obter a distancia ao Sol. Cassini, digamos que xa mediu que o Sol estaba máis ou menos a 140 millóns de kilómetros, está a 150 millóns de kilómetros en realidade, pero xa é unha medida moi precisa, e digamos que Cassini xa dimensiona o sistema solar. E pensen, estamos ás portas do século XVIII
e aínda a ciencia estaba descubrindo cal era o tamaño do sistema solar. E aí, claro, pois acabase un problema. Xa sabemos que o sistema solar pois, é algo que mide pois como 1.000 millóns de kilómetros, 2.000 millóns de kilómetros, nese nivel, pero claro, no firmamento, no ceo, non están só a Lúa, o Sol e os planetas. De feito, é o que menos abunda. O que máis abunda son as estrelas. E a xente intentou facer xogos como o de Cassini, vendo como estaba colocada unha estrela pois coa Terra posta en xullo, a un lado do Sol, ou cando estaba aquí en Xaneiro ao outro lado do Sol, vale? E vendo como se vía unha estrela con respecto a esta posición ou respecto a esta, bien se cambiaba a súa posición aparente e non daba cambiado. Pero este home que está aquí, Bessel, gran matemático e físico, en 1838, é dicir, xa ben entrado o século XIX, por fin consegue ver unha pequena movimento aparente da estrela con respecto ao fondo do ceo, que era 5 segundos de arco. Iso é unha miseria de ángulo. Os ángulos mídense en graus, un ángulo recto son 90 graus, a 90ª parte deste ángulo é un grau, que xa é unha miseria de ángulo, pero é que ese grau pódese dividir en 60 cachiños, que son minutos de arco, que xa é un ángulo moito máis pequeno, e o minuto de arco pódese dividir aínda en 60 cachiños máis, que son os segundos de arco. Se seguiron todo este desmenuzado que hai do ángulo, daránse conta de que un segundo de arco é moi pouco ángulo. Este señor mediu 5 segundos de arco para o movimento aparente desta estrela con respecto ao fondo das outras estrelas cando a Terra estaba en xaneiro comparado co xullo. Isto, claro, cando un fai a conta, saiulle un valor astronómico, nunca mellor dito do astronómico, porque lle saía que estaba máis de medio millón de veces máis lonxe que o Sol de nós. E, de feito, cando un vai a botar contas, ve que necesita pois meter moitos ceros. E, de feito, un usa unha unidade que é o ano luz. O ano luz é a distancia que percorre a luz nun ano. É algo así como a 10 billóns con B de kilómetros. Imagínense o que é isto. Se eu disparo un láser, un rayo láser á Lúa, tarda pouco máis dun segundo en chegar á Lúa. Se eu disparo o mismo rayo láser a esta estrela cuxa distancia mediu Bessel, tardaría 11 anos en chegar. É dicir, disparamos agora o láser e dentro de 11 anos, no 2032, Sonia e Isabel volvenme a convocar para o Club Faro e estaría chegando o rayo láser a esa estrela. 11 anos. Comparen un segundo con 11 anos. Pois esa proporción entre un segundo e 11 anos é a mesma que teñen a distancia que nos separa da Lúa coa que nos separa desta estrela. É das máis cercanas. Como poden imaginar, é extremadamente complicado medir a distancia a estrelas por este método. E, de feito, a principios do século XX, que é un século no que eu nacín, no que pois, moita xente que nos está a escoitar agora mesmo posiblemente naceu, só se coñecían as distancias a unhas 100 estrelas. Só 100 estrelas. Estamos no século XX, que é un século que para nós é moi indicativo de progreso. Xa non estamos na Grecia clásica, xa non estamos nunha época pretérita, non. O século XX é unha época que temos ben presente. Pois fíxense, só se coñecían as distancias a que estaba o Sol, a Lúa, os planetas e unhas poquinhas estrelas. Do resto, nada, de nada, de nada. Houbo que esperar a que chegara unha muller moi talentosa chamada Henrietta Leavitt, que simplemente con un razonamento bastante listo, vendo como era a luz das cosas que se ven, das estrelas que están máis lonxe, das que están máis cerca, tendo claro que estaba comparando estrelas do mesmo brillo para poder comparalas, porque, claro, un pode pensar que a estrela que está máis lonxe brilla menos, pero que pasa se a estrela que está moi lonxe é moi brillante, xa deseu máis brillante que unha que está máis cerca? Bueno, pois ela tivo que apañarse para ter un criterio para saber que as estrelas que estaba comparando eran igual de brillantes, e unha vez que tivo iso, pois deu cunha maneira de medir distancias a estrelas a partir das luces. Ese traballo, que foi clave, desatascou o tapón e, así, a finais da Primeira Guerra Mundial, insisto, a finais da Primeira Guerra Mundial, 1918, hai xente entre nós que naceu en 1918 que ainda está viva, e pois cando naceu esa xente, mediuse o tamaño da Vía Láctea, que son 100.000 anos luz de diámetro, 100.000 anos luz. Se eu disparo o rayo láser aquí nunha esquina,
tardaría 100.000 anos. O Homo sapiens, a nosa especie, leva no planeta Terra entre 200.000 e 300.000 anos, para que comparen un pouco as escalas, vale? E o curioso é que este é un valor tan grande que se creía que a Vía Láctea era todo o universo que existía. Isto é moi importante, porque para nós o concepto de galaxia é un concepto que, bueno, está pois moi manido, hasta se fala dos galácticos, para nós é un concepto moi natural, pero é un concepto que hai menos de 100 anos non tiña moito sentido. Porque, bueno, había cousas que se vían que non estaban na liña da Vía Láctea, pero pois entendíase que como eran estrelas que se podían ver, pois eran estrelas que estaban no mesmo grumo que nós, vale? E isto non se resolviu ata que chegou este señor da pipa, chamado Edwin Hubble, que seguro que lle sonará a moitos de vostedes, porque ten un telescopio en órbita que leva o seu nome. Hubble, cunha observación moi difícil de facer, nunha especie de borrón que se veía no ceo, que se chamaba nebulosa de Andrómeda, viu que había algo que podía parecer unha estrela, e aí aplicou o método desta muller, que falábamos antes, Henrietta Leavitt, e calculou a que altura, a que distancia estaba esa estrela, e decatouse de que esa estrela estaba nunha nube que estaba máis lonxe do que medía a Vía Láctea. É como se eu estou nunha aula que mide 10 metros de longo e teño un alumno colocado a fondo que está pues, a 10 metros de min. Pero se ahora digo que hai un alumno que está a 100 metros de min, ese alumno non pode estar, se está a 100 metros de min, non pode estar dentro dunha aula que está en 10 metros. Entón Hubble, en 1923-1934, asombra ao mundo ao dicirlle que a Vía Láctea non é a única galaxia que existe. Hubble dille ao mundo que a Vía Láctea que ese borronciño que había é unha galaxia como a nosa, que a nebulosa de Andrómeda en realidad é unha galaxia como a nosa. E de feito, como xa se sabía que había moitas nubes desas, pois a ciencia, con auténtico estupor, empezóse a decatar de que o universo é gigantesco. Esta é unha imaxe de campo profundo do telescopio espacial Hubble, nunca mellor dito, vale? Do telescopio que ten o nome de Hubble, e cada un dos puntos que poden ver aquí, cada un destes borróns é unha galaxia como a Vía Láctea. Entón o ser humano nos anos 20 quedou asombrado do tamaño do universo. De feito, se van á praia de Samil, eu sempre poño este mesmo exemplo, para indicar cal é o tamaño que temos máis ou menos de cousas no universo, pensen na cantidade de graus de area que pode haber na praia de Samil. Se collen en Samil 1 centímetro cúbico dun grau de area, nese centímetro cúbico hai ao redor de 10.000 graus de area. Se hai 10.000 graus de area nun centímetro cúbico de area, imaginen a cantidade de area que pode haber en todo Samil, á dereita, á esquerda, pero tamén furando po chan, que bulando no chan tamén hai area, e meténdose no mar tamén hai area. E agora súmenlle as praias, non a de Samil, todas as de Galicia, todas as de España. Súmenlle tamén as praias de todo o mundo. Súmenlle aos graus de area do deserto. Súmenlle todos os graus de area que hai no deserto do Sáhara. Pensen, 10.000 graus de area nun centímetro cúbico. Imaginen a de graus de area que pode haber. Hai xente que estimou cantos graus de area hai no mundo, ainda que parece mentira. Pois ben, o número de graus de area que hai en todo o mundo, todas as praias, Samil, toda Galicia, España, o mundo, todos os desertos, é entre 100 e 1000 veces menor que o número de estrelas que hai no universo. Cando agora neste verán, esperemos que pronto pase a pandemia, vayan á praia de Samil e poñan a toalla, fíxense na cantidade de graus de area que hai só na súa contorna. E pensen que cada grau de area é unha estrela, cada unha cos seus planetas dando voltas. E pensen na cantidade de graus de area que hai non só en Samil, sino en todo o mundo. Pois imagínense, esa é unha escala que lles dará a orde de magnitude do que sería o tamaño do universo. Como dicía, esta idea é rompedora. É unha idea que nos centra algo que eu quero transmitir, como avanzou de rápido a ciencia. Miña tía, que faleceu en 2013, naceu en 1920. Cando miña tía naceu, non existían as galaxias para a física. E cando faleceu, agora no 2013, pois tivo contacto con meu sobrinho, que naceu no ano 2011, e meu sobrinho, pois se todo vai ben no mundo, pois é unha persona que vai poder a mellor vivir 100 anos, non? Entón, meu sobrinho, pois a mellor pode chegar ao ano 2110 ou 2120. Vendo como evolucionou a ciencia, van a ver como evolucionou a partir deste momento nun século,
desde 1920, que naceu miña tía, ata agora que estamos en 2021, máis ou menos, 100 anos, pensen o que pode ver meu sobrinho dentro de 100 anos. Entón, maravíllense de como esas dúas persoas, non? Un neno que pode ter parte da súa vida no século XXII, que tivo contacto cunha señora rural de principios que naceu no principios do século XX, a enorme distancia que hai de avance científico, tecnolóxico, de todo, entre esas dúas persoas que tiveron contacto na súa vida. Pensen no extremo de 1920 e no extremo de 2120. É o que pode haber no medio. E é que a partir de aí as cousas foron xa máis rápido. Porque Hubble tamén se decatou de que a luz que nos chegaba das estrelas, das galaxias que estaban moi lonxe, cambiaban como de cor. Isto explícase con algo chamado efecto Doppler, é que a cor coa que vemos unha cousa muda segundo sexa o movimento desa cousa con respecto a nós. Digamos que cando unha estrela se alonxa de nós tende a facerse de cor máis vermella. Se esa estrela se acerca a nós tende a facer a súa cor un pouco máis azul. Ben, pois Hubble encontrou que as galaxias que están máis longe de nós é como se expandisen, como se fuxisen de nós máis rápido. E, de feito, mirando para todas partes, ele observaba que todo o que estaba longe se alonxaba de nós. É como se a Terra dese asco ao resto do universo, porque todo marchaba de nós. Eso estaba dicindo que directamente o universo se expandía. Entón, vexan como Hubble fixo dúas achegas moi importantes. Hoxe, Hubble sería premio Nobel, a Academia Sueca daquela tiña un enfoque distinto, e así, pois, cando se lanzou o telescopio orbital Hubble, o telescopio orbital da NASA en 1990, puseron o nome de Hubble pois con moi bo criterio, non? Entón, fíxense, Hubble encontranos que o universo se expande e, ademais, encontrou que aquela galaxia que estaba máis difusa, que estaba máis lonxe, pois canto máis lonxe estaba, máis se separaba de nós, porque máis vermello era a luz que nos mandaba. Entón, isto era algo que fascinou a moitísima xente e non se arreglou ata que chegou este señor, que se chama Albert Einstein. Albert Einstein é o creador da chamada teoría da relatividade, que reformula os conceptos de espazo e tempo e dinos basicamente que as reglas que rexen no universo ten unha regla que ten espazo e ten tempo. Isto quere decir, un pouco na práctica, que o universo, como temos que medirlo en 4 dimensións, e a regra que temos ten 4 dimensións, pois se un ser de 5 dimensións podese ver o universo, vería que esa regra de 4 dimensións é unha regra fixa, como aquí un usa para medir as distancias. Nós, como somos seres escravos do tempo, non podemos ver esa regla en toda a súa dimensión. Entón, a nós parécenos que esa regra está inflando. E, de feito, o exemplo que se pon sempre para isto é pensar que o universo, pensar nun universo que tivese 2 dimensións, supoñamos que o universo só teña 2 dimensións espaciais, o sea, ancho e largo, vale? E que pintásemos en riba dun globo. Bueno, pois o que nos di a teoría da relatividade é que ese globo, ese espazo-tempo, que sería un pouco pois o plástico no que están pintadas as galaxias, que son os puntos que están pintados aquí na superficie do globo, pois é como se fose inflando. Entón, isto resolve o problema que encontrara Hubble. Non é que todo o universo nos teña asco. Non é que o universo se separe de nós, que as galaxias se separen de nós porque nos teñen tirria, non. É porque o espazo-tempo que está entre as galaxias inflase. Pero non se infla só para nós, para todos. Entonces, toda cousa que hai no universo, toda a galaxia que está no universo, sepárase das outras, non porque estén fuxindo, senón porque o espacio-tempo que hai entre elas está inflando. É iso que nos di a teoría da relatividade. Vale? Vivimos nun universo tetradimensional. Isto, curiosamente, foi grazas á teoría da relatividade, pero non foi Einstein o primeiro en decatarse, foi este cura belga. Este cura belga era físico e matemático, moi listo, e estudando as teorías de Einstein, descubriu este feito el teóricamente, mesmo antes que o propio Hubble. O que pasa que este home chamaba Georges Lemaitre, era belga, non tiña a fama que tiña Hubble, e o seu descubrimento quedou inédito. Despois hai unha anécdota moi bonita de Russe, que tamén contou no libro, que, soubose despois que Lemaitre, este señor de aquí, fora anterior a Hubble neste descubrimento. Hai un artigo aí en inglés no que non aparece este cálculo deste señor. Houbo xente que, cando descubriu este feito, xa no ano 2010, pois entrou en cólera, pensou que Hubble era unha mala persoa, que usara influencias para tapar o descubrimento previo deste señor, e ao final resultou que non, que este señor, pois nun paradigma de humildade cristiá,
lle dixera ao editor da revista que, bueno, el fixo antes, pero mira, cando publico en inglés, como xa o dixera Hubble, tampouco facía falta dicilo 2 veces. Entón, bueno, pois digamos que a memoria de Hubble quedou redimida e a de Lemaitre, por suposto, quedou no sitio que lle corresponde, porque é un tipo moi talentoso. De feito, Hubble, Lemaitre, este cura, que vendo máis novo, non? Con menor idade, ven que era cura destes que facía gala da súa condición de cura, porque iba con colo clerical e con sotana aos congresos. A Einstein isto repugnaba un pouco. A Einstein costou aceptar que a idea de Lemaitre que era certa, acabou non admitindo, dixo que fora un grandísimo error que cometera, pero que o cura Lemaitre, era moito máis listo aínda, porque pensou que se o universo se vai inflando a medida que o tempo corre hacia o futuro, se imos cara atrás, o universo estaría contraendo. Se cara ao futuro, o universo cada vez máis grande co tempo, se vou ao pasado e penso como era o universo no pasado, tiña que ser cada vez máis cativo, porque está inflando. Entón, ele dixo, se vou tirando para a corda, para atrás, chegarei a un momento no cal tiña un punto. E así, en 1931, este cura daqui propón unha teoría loca de todos, non? Como diría outro. A teoría que indicaría que o universo naciu dun punto. Que naciu dun punto. Claro, Einstein isto xa non pudo toleralo, non? Dicía, isto é un cura que nos está vendendo o libro da Xénese. E, de feito, todos os grandes líderes da astrofísica mundial e da física mundial metéronse con este señor e dixeron que a súa teoría era un gran reventón, que era un Big Bang, vale? Un nome despectivo. Pero, curiosamente, esa teoría acabouse impoñendo, acabou valendo evidencias experimentais e, digamos, a engranaxe teórica acabouse pechando uns 40 anos despois. En 1970, grazas ao traballo deste señor aquí, este son eu, este el, como dixo antes Martín, pois fago accións con premios Nobel, tamén creei un premio internacional, cuso primeiro ganador foi Stephen Hawking, desenvolveu un vínculo moi bonito con Galicia a partir daquele momento. A min invitoume ao seu cumpleanos, a familia pois invitoume a min a máis ao meu compañeiro nesta aventura ao funeral privado cando faleceu Hawking, que era para xente pois do seu entorno máis privado. Hawking quedou encantado de Galicia, de feito despois, cando pasaba cerca de Galicia en barco, baixaba, de feito ten baixado en Vigo, cando o transatlántico facía escala, a min comentábanme que ten baixado en Vigo, non? Porque colleu tanto gusto a esta terra, pois que a partir de aí tivo un bon vínculo con nós, non? En Hawking é moi importante, ten esa imaxe que, lóxicamente, icónicamente foi moi potente, pero é un tipo que ten unha trayectoria moi importante, entre outras cousas, foi a persoa que pechou a teoría do Big Bang, vale? Estamos xa en 1970. Eu xa nacera daquela. E ainda estábamos pechando o Big Bang 40 anos despois de que aquel cura o propuxera, vale? Claro, que é o que se deduce xa dese traballo de Hawking e de Penrose, que era o seu colega, que, por certo, acaba de ganar o premio Nobel, que ganou o premio Nobel este ano, non? Pois o que están dicindo coa teoría do Big Bang é que o universo non existiu dende sempre. O universo tivo un comezo. E o tempo que existiu dende o comezo do universo ata agora é un tempo finito e pode calcularse. Isto é algo moi importante. O noso universo ten un tempo, ten unha idade. Isto crea pois, un problema conceptual moi profundo, vale? E, entre outras cousas, permítenos saber tamén cal é o tamaño do universo, porque se o universo ten 13.800 millóns de anos de antigüedade, como ven aí, está claro que é o punto máis longe que podo ver do ceo, a altura máxima que podo ver do ceo, é a altura que percorreu un rayo de luz que foi emitido hai 13.800 millóns de anos. Isto non quere decir que a altura do ceo sexa 13.800 millóns de anos luz. Se ven o libro, non vou desvelar o detalle do cálculo, é un pouco máis porque hai un factor que hai que considerar. Pero como ven, estamos chegando pois ao fío do século XX e aí realmente pois temos casi a pregunta resolta, non? A miña charla que acaba aquí, pero teño un par de cousas extras que como lles dixen, pois, digamos, a altura do ceo quedou medida, máis ou menos, aí nese momento no que estamos no paso do século XX ao século XXI, pero nese momento, en 1998, estas tres persoas descubren que a aceleración do universo é cada vez máis rápida, é dicir, xa sabemos que o universo se expande, pero estes tres señores encontraron que se expande cada vez máis rápido. Foi un descubrimento tan flipante
que fixeron no ano 98, que ganaron o Premio Nobel no 2011. Pero é un descubrimento asombroso, porque se o universo se está acelerando na súa expansión, que motoriño é o que empuxa do universo para fora para que vaya acelerando cada vez máis? Pois ten que haber unha enerxía que descoñecemos. E esa enerxía chamámoslle enerxía escura. E claro, cando un bota as contas, esa enerxía escura é un montón de enerxía. E como hai unha equivalencia entre máis enerxía, resulta que esa enerxía escura é a maior parte do universo. Esa idea é tan brutal porque está dicíndonos que con este traballo destes tres señores descubrimos unha parte do universo que non viremos ata agora. De feito, fíxense neste señor daqui, no que está á esquerda, que é Saúl Permuter. Aquí ven o mesmo, 13 anos despois, este son eu. Isto é nunha das festas de cumpleanos de Hawking, en Cambridge, que me invitou a min, a máis o meu colega na operación que fixéramos de invitalo a España. Nesta, bueno, era o seu cumpleanos. Saúl acababa de levar o Premio Nobel uns días antes. O Premio Nobel das 10 de decembro, era o evento veo a festa, entonces, bueno, eu vino mirando para estes cadros que son de físicos eminentes. Este é o Salón Real do Trinity College de Cambridge, e aí, claro, ele comentaba o que lle gustou a él convencer a xente de que eso era verdad. Porque realmente, cando un bota as contas, resulta que a enerxía oscura ven sendo algo así como casi 3/4 partes do universo. Hai outra cosa chamada materia escura, da que non vou a falar, que é un 23%, e a materia que nós coñecemos, coa que nós traballamos, a que estuvemos vendo toda a nosa vida, é só o 4%. Por lo tanto, eu sempre digo que o descubrimento da materia escura, que se produciu ao fío entre o século XX, entre o milenio segundo e o milenio terceiro, para min será o que se lembre da nosa historia cando pasen 1000 anos. Dirán, hai 1000 anos, no ano 2000, máis ou menos, pois a humanidade descubriu que había unha gran vastedade do universo que tiña por descubrir, a enerxía escura. É unha das maiores, para min é a maior incógnita que hai na ciencia actualmente. Que é esa materia escura? Que tanto abunda? Posiblemente da solución desa pregunta aparezan pois moitas respostas que xa serán casi de ciencia ficción, pero fíxense, xusto cando pechamos a pregunta, xusto cando pechamos esa a que altura está o ceo e sabemos a que altura está o ceo, de repente ábresenos outra enorme incógnita maior que a anterior, que é a enerxía escura. Bueno, pois a mellor dentro de 100 anos, pois espero que sea meu sobrinho, pois descubre o que é a enerxía escura ou fai un libro, aquí en Clufaro, Sonia e Isabel, pois invítanos a dar unha conferencia como esta que tanto me gustou darlles, espero que lles cundise. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Borge. Mira, quero falar destes temas e empezan a sair as preguntas no chat, brotan. Da guai. O panorama é espectacular, dende logo. Pensas que, como en tantos outros episodios de a ciencia, pechas un problema, atopas algo, e a continuación, xusto co que acabas de atopar, pois, abres un horizonte de incógnitas pois máis grandes que as que ves de resolver, é tremendo. Mira, pregúntanos Andrea Nogueira como nos enfrontamos a ese problema conceptual do inicio do universo. É dicir, podemos saber entender que había antes? E outra pregunta, hai algunha consecuencia da expansión cada vez máis veloz do universo? Logo, miramos ao principio. Andrea, despois a ver que pasa con isto de ir cada vez máis rápido. Andrea, acabas de facer a gran pregunta, Andrea. É a gran pregunta do ser humano. Que pasa? De onde vimos? Porque, claro, Andrea naciu dos seus pais, os seus pais dos seus avós. Un pode tirar para atrás e ir vendo todos os seus ascendentes. Chegará a prehomínidos, chegará a mamíferos, chegará ás formas primeiras da vida como no planeta Terra. Mesmo se pode explicar casi como naceu a vida na Terra, a formación da Terra, a formación do Sol, como se crearon os átomos. Un pode ir explicando todo iso tirando da corda, pero chega un momento no que a corda se acaba. E esa é a pregunta esencial. De onde ven todo? Que somos nós? Como se pasou da nada ao algo? Pois, Andrea, eu non, para min, dentro do meu punto de vista, non hai resposta para esa pregunta. É a pregunta fundamental da humanidade. De onde saímos? Porque pensa, se ti partes do Big Bang, non hai un antes, porque o tempo tamén nace no momento do Big Bang. O que te abocas é a unha nada.
Entonces, para a ciencia, da nada non pode sair nada máis que nada. E sempre uso esta frase. Da nada, para a lógica humana, non pode sair nada máis que nada. Ollo que a nada non é o baleiro. O baleiro ten estrutura, ten realidade, poden agromar partículas, hai enerxía nese baleiro, pero falo da nada. A non existencia de nada. Entonces, esa nada para nós non é estudiable, porque non podemos medir a nada, non podemos pesar a nada, non podemos olfatear a nada, non podemos nin pensala, non? Si penso, existo, lembren. Entonces, para min non é unha pregunta científicamente respostable. Algún dirame, estamos a nun borde entre ciencia e religión. Pois posiblemente. O que sexa crente ou queira pensar en algo que o sobrepasa, esa é a súa pregunta. ¿Vale? Porque realmente hai algo, está claro que estamos aquí e que existimos. Entón está claro que existimos, o sea, que somos reais e que tivemos que salir de algún lado. Pero non sabemos o que pasa antes, se poderemos falar de antes do Big Bang, que tampouco podemos decir antes do Big Bang. Non o sabemos. E para mí é unha pregunta que xa máis se vai a responder. Porque para facer algo, para facer un edificio, necesito ter ladrillos antes, e ter cemento. E para ter os ladrillos necesito calizas e arcillas. E para eso necesito pedras. Necesito sempre un componente previo para construir algo. Pero se non teño nada, que carallo construo? Non podo. Entonces, Andrea, esa pregunta, pois non ten solución. Eu creo que nunca vai a ter, porque eu creo que non é respostable pola finitude do ser humano. Non sei hasta que punto quere interpretar isto como que sexa algo esotérico, pero a realidade é que nós non podemos resolvelo. É certo que ten que haber unha resposta. Resposta ten que haber, porque estamos aquí. Vostedes aí, eu aquí, Martín tamén aí, estamos aquí, ten que ter unha resposta, pero eu non sei se sabremos tela. A segunda parte da pregunta, que vai a pasar con eso de que se acelera cada vez máis rápido? Pois algo moi curioso, que é que nos bordes externos do universo observable que nós temos, o universo que nós vemos é finito, porque o universo que podemos observar é finito, vale? Porque, lembren, é ese máximo teito no que podemos ver, pois os bordes sepáranse a unhas velocidades que esas son maiores que a propia velocidade da luz. É dicir, se miran o universo para adiante e miran o universo que teñen para atrás, ese universo que teñen para adiante e o que teñen para atrás estánse separando a unha velocidade que xa é maior que a da luz. Isto é unha cosa moi curiosa, dirán ustedes, como? Pois sí, dentro de moitísimo tempo o ceo será totalmente negro. Por qué? Porque non vai haber nada cerca de nada. As galaxias van a estar separadas todas de todas e non vai haber nada que podamos ver porque está separadísimo todo de todo. O universo dentro de moitísimos miles de millóns de anos será aburridísimo. Será escuro, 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 porque todo estará lonxe de todo. Entón, Andrea, ese é o futuro. O inicio sí que non o sabemos. O futuro sí que parece que o temos claro. Pois isto lévanos moi directamente á pregunta seguinte que nos achega Nerea. Se a enerxía escura fai que as galaxias se afasten da nosa, vale, o ceo dentro dun tempo será todo negro, como diz. Pero por que non fai que tamén os planetas se afasten do noso? É dicir, seguiremos vendo a Xúpiter, Saturno, sí, Venus aí no ceo nocturno? Sí. Xúpiter e Saturno palmarán Correcto. antes de que eso ocurra, ¿no? Porque se van a desfacer cando o Sol nos coma a todos, non? O espazo-tempo é algo que infla, pero a gravidade, a materia, a enerxía, o que fai é deformar o espazo-tempo e digamos que agarra, é como se fora, como se poñemos o espazo-tempo, temos que verlo como se fora unha saba nunha cama perfectamente feita, ou unha cama elástica moi perfectamente lisa, na que metemos dentro unha bola de aceiro. Esa bola de aceiro fai un burato nesa lámina elástica, non? Entón, ese burato, digamos, ese bola de aceiro agarra o espazo-tempo para que non lle marche, digamos. Entón, digamos que nas zonas máis cercanas, a gravidade, a deformación que fai a gravidade, as masas, non? No espazo-tempo evitan que ese espazo-tempo como que se lisque. Agora, no espazo intergaláctico, que é a maioría do espazo, iso opera. Digamos que as galaxias separanse unhas das outras. Claro, as estrelas van ir morrendo tamén unhas a outras. A nosa estrela do Sol non é estrela de primeira xeración, porque ten dentro porquería da que non salimos nós, porque nós somos porquería do proceso de confección do Sol. O Sol, o ferro, o carbono, o oxígeno, que nós temos son restos e son produtos do cadáver dunha estrela previa ao Sol. Vale? E como hai ese cadáver, ese resto salimos nós, e o Sol tamén nace dese cadáver. O sea, que o Sol ten como mínimo unha estrela anterior da que nós salimos, non? Entón, que pasa? Que as estrelas van morrendo, os planetas, evidentemente Saturno, Xúpiter, irán desaparecendo cando o Sol se vaya desfacendo,
E cando se produce ese efecto que digo eu de tanta oscuridade, o sistema solar xa non existirá. Vale? O noso Sol quedenlle uns 5.000 millóns de anos de vida. A Terra xa terá quedado achicharrada moito antes. Tranquilos que non vai ser agora nestes tempos, pero vai quedar achicharrada antes. Non? Entón, Xúpiter e Saturno van morrer e queimarse antes de que eso ocurra. Moi ben. Seguimos cunha pregunta de Noel González. Dinos se durante estas pescudas para escribir o libro atopaches algunha aportación de algunha persoa do territorio que hoxe é Galicia. Que aportes fixeron os galegos estas? Bueno, non hai achegas digamos que son achegas citei persoas moi contadas, non? Citei moi poucos nomes, non? O que sí teño que dicir é que, bueno, no que é a achega galega a astronomía, o gran nome é o de don Ramón María Aller Ulloa, un cura tamén, por certo, que foi un dos astrónomos máis influentes do primeiro terzo do século XX. Facía un traballo tan extraordinario que a xente pensaba que tiña un laboratorio de dúcias de persoas, e traballaba el só. Entón, Ramón Aller Ulloa fixo moitos achegas no que é, sobre todo, a órbita de estrelas dobles, e fixo ese tipo de contribucións. Ademais, Ramón Aller Ulloa é un dos alicerces da actual Facultade de Matemáticas da Universidade de Santiago, que é unha das mellores facultades de matemáticas do Estado español, por certo. Pero achegas galegas non houbo, e españolas tampouco. Bueno, españolas houbo unha, que foi Domingo de Soto, que foi un frade, confesor de Carlos V, que foi o primeiro que se decatou de que a gravidade, por así dicilo, actúa, digamos, de mesmo xeito en todos os corpos. Non? Douse conta de que se non houbera aire, os corpos caerían igual de rápido. Que é un feito no que despois se baseou Galileo Galilei. Entón, por poñer unha referencia máis cercana, pois sería Domingo de Soto, que é un dos pais fundadores da idea da gravitación. E non suficientemente recoñecido, por certo. Que ben. Pregúntanos a Nuca se o Big Bang non podería ser unha especie de burato negro inmenso, é dicir, antes do Big Bang, un burato negro que estoura. As preguntas son de nivel, pois podería ser. Un dos convidados que trouxen a Galicia foi Roger Penrose, que fixo con Hawking ese traballo do Big Bang. Penrose aquí contou que, bueno, que ele pensaba que había un Big Bang flutuante, entonces un burato negro, digamos, cando medra moito, hai un momento no que empeza a evaporarse. Eso foi un resultado de Hawking. Evapórase ata que se desfai tamén. Entón, ese proceso, ese latexo, pois hai algo que leva a pensar a xente que pode ser un fenómeno cíclico, pero, bueno, é todo moi difuso. Pero, evidentemente, o proceso físico que se produce aí é algo ao que a física nosa non pode dar resposta. É algo parecido á incógnita que temos nun burato negro. Un burato negro é unha zona vedada do universo. É unha zona que está, digamos, con un veo negro, porque non podemos ver o que hai aí dentro, e todo o que entra aí dentro xa non sai. Entonces, non sabemos que regras resen aí dentro. Así que a Nuca, pois posiblemente, a física que opera dentro dese burato negro, que é, non sei, inaccesible, pois podría ter algo común coa física do Big Bang, pois posiblemente. Pero non sabemos. Moi boa pregunta. Máis sobre expansión e contracción. Dinos, Francisco de Pazo, se algún día se revirte a segunda lei da termodinámica e se torna a entropía total do universo hacia negativa, podería reducirse a altura do ceo? Era unha das cosas que se pensaba, non? Que realmente a idea que un ten do Big Bang é un estourido, a idea original, non? O estourido, que pues, o Big Bang pode ser un proceso violento, que en realidad obviamente, o Big Bang non é un punto, non? O Big Bang non é un sitio no universo que podas poñer aí un cartel e digas o Big Bang empezou aquí e que podemos ir un autobús de excursión a ver aí o Big Bang e sacarnos a foto no sitio Big Bang. O Big Bang ocorreu en todas partes, porque o Big Bang é o nacemento do espazo do tempo. Entón, todo momento, todo espazo que temos aquí é punto de inicio do Big Bang. Agora ben, pensaban que, claro, que esa aceleración, pois bueno, que sería un pouco inercia dese estourido e que se iría freando. Pensamos nunha granada que estoupa, vai estopando e hai un momento no que estopa e volve a encartarse. E eso, pois, chamábase teoría do Big Crunch. E se eso fose así, pois evidentemente as cosas reduciríanse. E o universo volvería a colapsar
e faríase outra vez minúsculo. Entón, a xente incluso dicía que habría un rebote, non? Infla, apretase, cando espeta, volve a estourar, estaríamos como nun lateso continuo, non? Big Bang, Big Crunch, Big Bang, Big Crunch. Pero o meu amigo Saul Perlmutter, ese do que vos puse a foto en Cambridge, encontrou que non. El precisamente quería mirar como era ese enlentecemento da expansión do universo. E cal foi a súa sorpresa que non é así, sino que é ao revés. E se for o que di o noso amigo, pois evidentemente reduciríanse, pero non se reducen, van a aumentar. Pois con isto das conta tamén das preguntas de Joseba e Álvaro Fernández Crespo que ian exactamente na mesma dirección, esa contracción que realmente era o que nos contaban nos libros da EXB. Se lembras, pois isto, a teoría está de que despois volverás a contraer todo nun punto ese crunch. Mira, tío, que fomos a aprender dali uns poucos anos. Mira. É algo recente, fíjate que o descubrimento de Saul Perlmutter é de 1998. Hai 22 anos. No 2003 foi máis ou menos cando se quedou claro o tema, o sea, fai 17, 18 anos. É dicir, a revolución científica enorme que supón iso é algo que se produciu no período de vida meu, de Martín e de moita da xente que seguramente me está escoitando, non? Entonces, a idea tan brutal que ese cambio tan brutal que temos na imaxe do universo produciuse antonte prácticamente, non? Entón, isto vemos como de rápido corre a ciencia, que corre dunha maneira espectacular, e de feito, se fixan en 1920, lembra, en 1920, só había unha galaxia que era a nosa Vía Láctea. Eso era para nós todo o universo. E pensen, dende 1920, 1923, como cambiou o chollo a nosa imaxe do universo hai menos de 100 anos estaban cueiros totalmente. Entonces, fíxense como corriu a ciencia para arriba dunha maneira tan atronadora. Que fíxate o que son as cousas, porque moitas veces pensamos hai 400 anos, 500, claro, estaba todo por descubrir, era doado. Se eu estivera tamén na época de Galileo, teria descoberto antes según que cousas. E o contrario, en vez de ralentizar o que aprendemos, porque xa non queda nada por descubrir, abrimos fronteiras, como dicíamos antes, que acelérase tamén o ritmo que descubrimos cousas, tirando hacia o máis grande, hacia o universo, e tirando hacia o máis pequeno, pensando en virus e cousas. Tamén. É abrallante. Tamén. Pero fixámonos que isto é importante, que é un tema de actualidade, que estamos vendo, acabamos de velo con este exemplo, isto é unha metáfora do que pasa con todos os campos de coñecemento. A ciencia avanza que é unha barbaridade. Entón, a distancia que hai entre a ciencia de fronteira e a ciencia basal que controla a cidadanía é cada vez máis grande. Isto que vos estou contando da astrofísica non é do peor, porque a divulgación aquí é moi fácil, é moi bonita, é un tema que ten sempre fácil compra nos medios de comunicación, somos moitos divulgadores que nos dedicamos a isto, é un campo que digamos que está pois bastante divulgado, estamos aquí en Club Faro falando disto, a xente que nos está escoitando, que mira, aguantan casi todos, está aprendendo hoxe isto, entón é un concepto que máis ou menos flúe dende a ciencia de élite a xente que non é experta. Pero hai moita máis ciencia aparte disto. Entón, este crecemento tan brutal é paralelo en outras áreas de coñecemento. Isto pois afecta ao coñecemento dos virus, a maneira de entender as vacinas, a microscopía que permitiu ver o coronavirus, por exemplo, que é un descubrimento que non era posible, que se rematou en 2013. A famosa foto do coronavirus só é posible facela dende 2013. Que chamase criomicroscopía electrónica. Premio Nobel, por certo, en 2017. Pois esa microscopía electrónica non existía, esa criomicroscopía non existía no seu formato actual hasta 2013. Entonces, claro, a xente, pois, a veces como que perdese con tanta distancia e aparecen ese tipo de cousas que vemos ahora de negacionistas, a xente que non entende as cousas, pero pensen, non, que eso avanza moi rápido, pensen o que pasou, por exemplo, con isto da astrofísica. Que ben. Mira, sumome aquí a un comentario que fai Cristina Fernández Alonso de que é todo verdadeiramente interesante, pero ao mesmo tempo inquietante por as consecuencias de todas estas preguntas e ir indagando nesas respostas. Inquietante, mira, isto é unha cosa moi personal, eu son hipocondríaco, eu teño moito medo de morrer, e a min fastidia ter que morrer. Ainda que posiblemente na época do meu sobrinho, pois cando o meu sobrinho chega ao ano 2120, seguramente se poidan facer moitas cosas, porque de feito fai un mes descubriuse un mecanismo para reverter a idade das células. Con ratos fixeron que ratos vellos,
curasen os seus problemas de vista de ratos vellos, facendo que esas células de ratos vellos se convertiran en células de ratos novos, de ratos mozos. Co cal, pois, dentro de 50 anos, a mellor un corta así cun coitelo e pasa como con Lobezno, non? O superherói que se cura no momento, non? Pero, bueno, eu non quero morrer, como digo, e a min devástame a idea de pensar que cando morra, pois, vou a ir a unha caixa e que me van comer os bichos, non? Entón, pois, dame pena que todo o que eu son, a miñas vivencias, os meus recordos, a miña xente, que se borre, non? Fastídame morrer. Entón, bueno, pois, cando un se deprime pensando que todo está tan materialista e que estamos abocados a morrer e a desaparecer, pois se un quere ver algún rayo de esperanza e dice, pois mire, hai algo que ese rayo de esperanza, que esa parte que eu non entendo, pois a mellor aí podome aferrar, non? Eso serve a moita xente para aferrarse, non? Entón, pois, hai que velo así, que isto, cada cosas novas que encontramos son novas oportunidades Pois, que temos. Pensando así, li hai uns días sobre os avances en materia de vacina para o Alzheimer, é probable que nos chegue a tempo antes de que nos faga falta nos dous, Jorge. Sí, curioso, estamos saliendo ao tempo, pero está ben que saquemos estes temas, porque eso de que distí seguramente será un programa de inteligencia artificial que foi un shock na ciencia fai un mes apenas, que conseguiron con inteligencia artificial resolver un problema gravísimo, que é que, bueno, as proteínas son, digamos, os ladrillos que nos fan a nós, e as proteínas están feitas de aminoácidos, que son ladrillos máis pequenos. Entón, a química da proteína é fácil de entender, ver canta composición ten de carbono, de hidrógeno, de tal. Pero as propiedades dunha proteína dependen de como se plega, de como se fai en 3 dimensións, de como se estrutura, de como é o amasijo de aminoácidos. A forma que teña esa fórmula química cambia as propiedades. Eso é clave para entender novos fármacos, é clave para entender o Alzheimer. O Alzheimer é un problema que se deriva de que unha proteína tórcese da maneira que non se tiña que torcer. De feito, fai 2 anos trouxen a Stanley Prusiner, que é o creador dos prións, non? Bueno, o creador do concepto de prión, que é a clave do Alzheimer. E agora, con este programa de inteligencia artificial, se isto é así, podrás empezar a entender por que se plega esa proteína que fai que apareza o Alzheimer. Porque o Alzheimer non é que nada se escacharre. O que ocorre co Alzheimer é que a proteína cambia de forma. A mesma proteína, cambiamos a forma e cambia o seu comportamento. Entón, é un dos soños que tiña a biología, os físicos matemáticos intentaban ver como poder predicir a forma dunha proteína, por lo tanto, como adivinar a forma dunha proteína e saber como vai a ser sen necesidade de pasar polo laboratorio. E agora, bueno, ese cálculo era imposible para os ordenadores que había, porque tardarían séculos en facer o cálculo, pero agora, pois aparentemente poden facelo, non? Entón, pois o do Alzheimer que distía, o mellor dentro de 50 anos ou dentro de 10 anos, este descubrimento que ocorreu fai un mes permite curar o Alzheimer. Volvemos logo a cousas de tamaño moi grande. Pregúntanos Román Santomé, dado que o universo ten un tamaño definido, non sería posible que houbera máis de un? Gran pregunta, pero podría existir máis de un, pero non por isto que acabo de explicar. Podría velo por algo que é inherente á existencia nosa, que se define coa chamada mecánica cuántica. Digamos que cando nos observamos algo, non sei, un punto que se move, un electrón que se move, asignamos de velocidade, unha posición, pois non é así. A naturaleza revélase a que ti poidas pillala de maneira certeira. Podes decir, este electrón móvese con esta velocidade, está aquí. Non se pode facer. Cando ti intentas atrapar a realidade e intentas atrapar a posición dese electrón, encontrarás que o valor da velocidade que mides pode ser calquera. Entón, hai como unha especie como de xogarreta que nos fai a naturaleza que impide que un poda aprender e comprender todo o que quere medir. E iso crea unha serie de posibilidades que che din que, bueno, pues, que unha partícula en realidad non está neste punto, sino que pode estar en varios puntos a vez. En varios puntos a vez non. Non é que este nun punto, é que ten unha probabilidade de estar neste punto, pero tamén ten outra probabilidade de estar neste punto. Entón, se ti mides e encontras aquí, pois, bueno, xa non é distinto do que terías se observases aquí. Isto podría crear, pois, algunha xente di, un universo paralelo, ou varios universos paralelos que estarían realidades paralelas a nosa. Vale? Entonces, esa hipótese de que existan outros universos débese precisamente a ese azar que hai na individualidade do que existe. Non é un azar debido a que tes
un ensame de 100.000 abellas. Non, é un azar do colectivo, vale? Porque tes un azar, dis o promedio do grupo. Non, pero este é un azar na propia individualidade. Un electrón só, ti non podes decir que está aquí, nin aquí, nin aquí. Dependerá donde ti o midas. Pero ao mellor mides, sale aquí, pero ten a posibilidade de que sale no outro lado. É iso que crea esa imaxe de que mellor pode haber realidades distintas, non? E de feito, unha idea que lanzouse fai tempo unha señora que eu trouxen aquí, Lisa Randall, moi coñecida, decía que o vínculo entre todos esos universos paralelos sería a forza da gravidade. Porque a forza da gravidade, aínda que nos pareza mentira, é a forza máis feble de todas as forzas que rexen o universo. Que bueno, temos outro comentario de Anuka, que se nos preguntou antes. Ten algo que ver a expansión do universo coa temperatura? Sí, claro. Digamos que a temperatura que ten o universo, non pensemos nosa, na que temos aquí ahora, a temperatura que temos no medio do espacio intergaláctico, vai reducíndose. Por qué? Porque a temperatura que ten o universo, xa na zona baleira de todo, é a que lle dá a radiación que quedou dese momento no cal o universo tivo Big Bang, non foi exactamente nese momento, sino cando esa enerxía electromagnética empezou a fluir por todo o universo. Esa enerxía que dá a temperatura base do universo. Que pasa? Que esa enerxía electromagnética é unha onda, e a enerxía dunha onda, por lo tanto, a temperatura que dá esa onda, por así decirlo, depende da frecuencia desa onda. Pero se o universo se está ampliando, a frecuencia desa onda, digamos, a longitude desa onda está aumentando, non? Porque a longitude de onda desa enerxía electromagnética está abríndose a medida que se abre o universo, con que a frecuencia cae, e digamos que a temperatura do universo cada vez se vai a facer cada vez máis fría. Ahora mismo é de 2 graus e pico, como 270 e pico baixo cero. A temperatura que hai no medio do universo baleiro é de uns 270 baixo cero. Pero chegará a ser de 273 baixo cero, que é o cero absoluto, dentro de moitísimo tempo. Mira, pois aproveito outro comentario de Anuka, na liña de... Pois eu creo que non desaparecemos, dinos, formamos parte desa enerxía do universo que non entendemos, no fondo é todo unha obra de enxeñería da natureza, é máxica. E a pregunta que che fago a colación deste comentario é, a medida que saibamos sobre a enerxía oscura, sobre a materia oscura, atréveste a facer un vaticinio de que podemos descubrir cando lle sepamos coller a matrícula ese concepto? Sí. Bueno, primeiro, respondendo a Danuca, pois sí, é verdad, o átomo que está, calquera dos átomos que tes a nuca ti no teu corpo, pois estiveron fai moitísimo tempo dentro dunha estrela. É dicir, unha parte de ti és podestrelas, non? Todos somos podestrelas, non? E os átomos que nós temos, cando morramos, acabarán pois nunha berza que comerá un conexo e pois cagará ese tal que vai ser parte da nosa materia, e cando a Terra se destrúa, pois formarase outro planeta, ao mellor ou non, ou formarase outra cousa, e daí ao mellor pode salir outra cousa, e os átomos teus non desaparecen. Bueno, algún pode desaparecer, pero vamos, esa materia túa queda, pero non es ti. Digamos que a vida sería como unha propiedade da materia, non? Porque se te fixas, a vida non é máis que poñer un mecano de pezas, non? Un átomo aquí, outro aquí, fai unha molécula, ora pegas outra molécula con outra molécula, e se te fixas, nós somos como un xogo destes de Lego, non? Que vas construindo. E resulta que cando fas as pezas, colocas as pezas nesa posición, salimos nós. Bueno, ora rompes o puzzle e tiras as pezas polo chan e fabricarán outra cousa. Sí, pero vamos, nós non somos a suma sólida de todas as pezas sen máis. Como decía un premio Nobel chamado Phil Anderson, máis é diferente. É dicir, un non podría predecir que de xuntar un fato de átomos como somos nós, vai sair unha persoa. Hai o que se chama complexidade, non? Na física aparece o termo complexidade, que é que cando ti xuntas cousas, emerxen propiedades novas e distintas, como por exemplo a vida, vale? Un con cálculos de física e química non pode adiviñar que construindo átomos como os que ten a nuca vai a salir a nuca. É algo que é emerxente, unha propiedade emerxente da vida. E a pregunta, como era, Martín? Como era a reflexión que me perdín? A reflexión a que me facías? Perdín a Martín? De desconexión. Sí, Nada, a pregunta era
que a medida que vayamos collendo a matrícula, a materia escura, ¿qué aprenderemos? Sí, sí. ¿Qué vaticinio podes facer? Eso é fascinante. Porque ti imagínate que estás... Primeiro, esa materia escura, esa materia... Claro, que a materia escura non se ve. Eu creo que a materia escura, dentro do período de vida que espero que moitos de nós teñamos, vai a ver a súa solución, porque vai ser unha configuración de partículas que non emita radiación e tal. Eu creo que a materia escura saberás en algún momento. Pero a enerxía escura é algo que, se te fixas, está manando do baleiro. É como se o baleiro fose un manancial do que está brotando a enerxía escura. Entonces, comprender esa enerxía escura será equivalente a comprender o baleiro, non? E os secretos que nos ten o baleiro. E vaite a pensar, pois o mellor coa enerxía escura, por poñerse en plan fantasioso, pois esa enerxía podes concentrala para que che cree unha distorsión no espacio-tempo porque che permita, non sei, pois facer cosas que nos parecen de ciencia ficción, como, por exemplo, pois ir dun sitio a outro máis rápido, por exemplo. Sabes? Que esa enerxía pois, te permita facer unha distorsión do espacio-tempo que che permita, pois, non sei, viaxar máis rápido. Ou, non sei, ou facer que o reloxo sea distinto. Cousas de ciencia ficción, porque da enerxía escura sí que ten que salir algo que ten que ser brutal. Pois mira, logo de falares da gravidade, xorden as preguntas obvias de... Non obvias pola resposta ni moitísimo menos, senón que é unha asociación mental directísima. Ondas gravitacionais. A que velocidade se moven polo baleiro? As propiedades as das ondas electromagnéticas? Son distintas, porque a velocidade, a onda electromagnética propágase en si mesma, por así decirlo. A onda electromagnética crea o espacio para propagarse ela, pero propágase polo espacio-tempo. E a onda gravitacional tamén se propaga polo espacio-tempo, pero o que fai a onda gravitacional é propagarse cambiando a xeometría do espacio-tempo. Vale? Como decía antes Martín, eu tive un honor de coordinar a traducción do libro de Albert Einstein ao galego. E Albert Einstein pois, fala do espacio-tempo como unha rede de baldosas, como as que tiñas nas cociñas de antes, non? Que eran así cuadradas, non? E como esa xeometría do espacio-tempo pode cambiar. Bueno, pois a onda gravitacional sería algo que o que fai é cambiar a perturbación que hai desa regra do espacio-tempo, que é algo distinto do que é unha onda electromagnética, porque a onda electromagnética move cargas ou cambia cargas, non? Ou crea campo magnético. Entón, a onda gravitacional, digamos que cambia a geometría, cambia a gravedad, a xeometría do espacio-tempo é a gravedad, a gravitación hoxe en día xa non é Newton, a gravitación hoxe en día é Einstein, é espacio-tempo, a comprensión de como se move o espacio-tempo, de como se deforma, e a onda electromagnética é outra natureza distinta, é unha interacción distinta, é unha forza distinta. Move cargas, crea campos magnéticos, vale? Pero corre polo espacio-tempo tamén a onda electromagnética. Pregúntanos Daniel Lamas se o universo é adiabático. Non se sabe, non? Polo que estamos vendo, bueno, para que a xente entenda, non? Un pode entender que o universo ten unha cantidad de enerxía, vale? Que ten unha cantidad de enerxía finita, vale? E dis, bueno, esa é que tes, arréglate. Aquilo que se decía antes, non? De que a enerxía nin se crea nin se destrue, que eso se transforma. Entón, bueno, pues, se entendes que o universo ten esta enerxía, ten esa cousa e manésase. Quita daqui, pon ali, pero sempre facendo que todo sume. Pero acabamos de dicir que a enerxía oscura pois é como se manase. Co cal, en que quedamos? A enerxía é sempre a mesma ou non? Parece que non, pero non se sabe, unha gran pregunta esa. Ben, e por último, do que temos aquí... bueno, aparece nos outro. Dinme que a luz non ten masa, pregunta Nuria, pero pesa? Hai Einstein, un dos resultados da teoría da relatividade restringida, que é a primeira parte da relatividade que fixo Einstein. Antes fixo a relatividade en dúas quendas, primeiro a restringida en 1905, a relatividade xeral en 1915, encontrou que a materia e enerxía son equivalentes, non? Eso foi que deu lugar á era nuclear. Entón, o fotón non pode ter masa, nunca pode ter masa, pero claro, a enerxía é unha realidade do universo, entonces podemos entender que esa enerxía pois, é un peso do universo tamén, porque é enerxía do universo, entón esa enerxía ten o seu reflexo nun peso, por eso podemos verlo así, non? Sobre a pregunta de Daniel de antes, sobre o adiabático do universo, de non selo, como é que pode chegar á morte material do 0 Kelvin, como dixeches?
Bueno, a escala Kelvin é unha escala que se basea no que é o principio que fundamenta a temperatura. A temperatura non é máis que unha medida da excitación dos corpos. Entón, a xente sorprende, a temperatura por arriba pode ser calquera, pero por abaixo, pasa un pouco como o Big Bang, non? Por abaixo non podes baixar a temperatura máis dun valor. Por qué? Porque a temperatura do cero absoluto é a temperatura na cal todo se detén e deixe de vibrar. Vale? Deixe de vibrar. Entón, eso sería o cero absoluto, que non se pode acadar. Mesmo por algo que decía antes, que a naturaleza revélase a estar parada para que ti podas medir a posición e a velocidade. A cuántica aí opera e impídeche chegar ao cero, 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 cero absoluto, absoluto. Pero moi cerca do cero sí que vas a chegar, porque vai quedar todo tan morto, tan parado, que salvo a propia fluctuación cuántica vai estar todo paradísimo. Claro, vamos, que se chega no límite, unha función de límite. No límite, pero o límite é imposible de alcanzar. O cero absoluto nunca se alcanza. É un dos principios, un dos postulados da termodinámica. Non? Nunca se pode alcanzar. Porque entre ti nunca podes deter a materia. Nunca podes deter. Mola facer este tipo de actividades polas preguntas que xorden e un comentario de... Sí. Moi boas preguntas, Eu realmente o nivel desta audiencia que temos aquí extraordinario. Pois aquí Tito levamos unha hora 16. Pensei que acabaríamos moito antes. Uns parabéns e anima a facer este tipo de actividades. Grazas. Intentar leválas moito máis ás escolas dun xeito divertido. Eu neste sentido, case para pechar, gostaríame preguntarche como crees que podería proliferar ou desenvolverse en maior medida a actividade de divulgación científica precisamente para contrarrestar eses efectos da desinformación, da simplicidade das explicacións que nos envolve a día de hoxe. Bueno, isto un pequeno introducción. Eu cando empecé como divulgador pensaba que era unha cousa que tampouco era tan necesaria, pero vendo ahora que che aparecen negacionistas que che din que a neve é plástico, daste cuenta de que ten que haber moitos máis divulgadores. Cando eu empecé, como te dices ao principio, non había casi nada en Galicia. Había a Casa das Ciencias, a Coruña, pero non había o que hai agora. Entonces eu vexo como constantemente nacen moitísimos divulgadores. Entón eu son dos que pensa que no da divulgación calquera tempo pasado foi peor, non? Eu non sei, eu creo que pouco a pouco as vocacións van saindo, non? Ainda que hai pois descerebrados que che din que o coronavirus non existe ou que é toda unha excusa para meternos chips no cerebro ou que o 5G crea. Ainda que hai eses descerebrados, tamén hai xente que ao mesmo tempo intenta ir no paso contrario, non? Entón eu creo que a divulgación, a galega, por exemplo, que é moi potente, é das máis potentes do Estado, por exemplo, ten boa saúde e vai ter cada vez mellor saúde no futuro, non? O que hai que facer é afrontar un escenario novo, que é todo este negacionismo, que é unha sorpresa para todos. A ver, xa o víamos vir de facía tempo, pero a todos nos está sorprendendo, os que nos dedicamos a isto da divulgación a veces, sorpréndenos a forza que ten ese movimento negacionista ou todas estas teorías conspiranoicas, non? Ten unha forza inusitada que se desvelou agora co tema da pandemia ou incluso agora co de Trump. E, bueno, pois temos que readaptarnos a esa nova realidade e eu creo que a clave é que temos que simplificar o discurso. O sea, o libro do que estábamos falando hoxe é un libro no cal perdemos moitísimo tempo para simplificar. Hai moita divulgación científica que a veces, claro, a divulgación científica para un público máis restringido porque ten, digamos, un nivel de discurso moi elevado que o mellor non é comprensible para todo o mundo. O noso libro está concibido mesmo para que alumnos de primeiro da ESO ou incluso de sexto de primaria lle podan botar un ollo sin perderse. Vale? Está pensado para que xente prácticamente sin ningún coñecemento o poida abrir e poida seguir o que está ali. Non é demasiado difícil de ler. Que pasa? Que hai a divulgación que non é para todos os públicos, está pensada para outro target, que tamén me parece ben, non? Pero vamos, eu creo que os mellores divulgadores temos que facer un exercicio de cada vez simplificar máis. Porque senón, todo este movimento que está aparecendo agora vai a progresar, porque busca respostas sinxelas para problemas complexos. Pois ti mira que no teu propio libro un terraplanista non pasa da páxina 5. Sí, está claro. En fin, non sei se deixamos algo no tinteiro por aquí. Volve a Nuca sobre se a temperatura se enfría e o universo se expande, é case como a auga co do xeo. Non, non é o mesmo.
o da auga do SEO ten que ver coa propia química da molécula de auga. A molécula de auga é moi rara porque ten os átomos de oxígeno e hidróxeno facendo unha V. Eso confire unhas propiedades curiosas, por exemplo, que a auga a 4 graus líquida é máis densa que o SEO. De feito, o SEO flota enriba da auga, non? Entón, ten unha química distinta, moi particular, moi rara a química da auga. Grazas a iso estamos aquí, grazas a ese carácter tan particulariño da auga, pero non ten nada que ver co tema da auga do SEO. Ti quitas a temperatura, cando a vibración é máis baixa, pois os átomos, as moléculas de auga desen de estar unidas, non? No SEO están unidas, así medio temblando, e cando lle metes temperatura, asitas, e rompense, quedan libres, e iso SEO líquido, non? Pero a analoxía non serviría para isto. Pois coido que xa para rematar claro. este Hai que ter comentario cuidado de con José simplificar, espectacular. porque se simplifica demasiado, tamén, claro, ten que simplificar o susto, non? Pero bueno, é o que pasa, non? Cando non simplifica ten que pagar certas peaxes, non? Que me pon aquí que eso aquí ben, por certo, o que mando un saúdo. Pois moi ben, coido que cubrimos moi ben bueno, 1h20 de conexión aí e nada. Un gusto, Jorge, moitísimas gracias a toda a audiencia por esta participación tan activa. Sí. E nada, emplazámonos a seguir noutros foros a darlle preguntas e respostas. Sí. Bueno, moitas grazas a ti, Martín, porque para min é un luxo que ti me presentes, porque xa sabes o que te admiro, e moitísimas grazas a Sonia e Isabel e a Club Faro e a Deputación de Pontevedra por facer posibles este tipo de formatos que, bueno, que sabemos, en tempos de pandemia xuntamos a un cento de persoas falando deste tipo de cosas pois tan bonitas e tan tentadoras, non? Entón, pois, agradecidísimo a oportunidade que se me brinda, en nome tamén da nosa editorial, que é Editorial de Varellos, e, bueno, o que lea o libro, pois espero que lle guste, e bueno. Pois moi ben. Pois nada, ata a próxima. Todo o mundo. Moitísimas gracias a todos. Ata outra. Grazas.